A Ría, a Radio do Burgo, a Radio do Cole, Radio Ría do Burgo, a nosa radio. Le soleil m'a donné différentes couleurs, gris comme les nuages, rouge comme la peur. Bueno, estamos xa coa última entrevista de entidades do día e da feira. Son as 18:42 e temos con nos, hai que o teño que notado, a Bruno, Nicolás e Manuel. Acertei? Sí, correcto. Moi ben. Que veñen da Facultade de Fisioterapia da Universidade da Coruña. Acaban de comentarme, bueno, que é a primeira vez que estades na feira, ainda que é certo que a facultade sí que ven, xa veu máis veces a feira. Bueno, compañeiros, Anxo, Martín, algunha preguntiña? Sí, podríamos decir que nos traedes a esta feira? Que é o que nos traedes a feira? Que estades? Contádnos un poquinho. Bueno, pues nosotros vinimos con unas profesoras y básicamente tenemos 3 estaciones. Bueno, 4. En una hacemos electroterapia con corrientes, electricidad. En otra, el apartado de fisioterapia respiratoria. Trabajamos con inhaladores, con espirometrías. Después tenemos un apartado de fuerza, donde medimos la fuerza de prensión de la mano, que se relaciona con la salud. Y por último tenemos un apartado donde hacemos una ecografía y medimos la distensibilidad abdominal. Moi ben, moi ben. Anxo? Que é o que máis está gustando do voso posto? Yo diría que gana por oleada la electroterapia. Sí? Sí. A ver, é moi interesante porque temos diferentes Pégate tipos... un poquinho máis ao micro para Vale, que te podamos escoitar. É moi interesante porque temos diferentes tipos de corrientes. E claro, temos que xogar cas persoas que veñen aquí para que adivinen que tipo de corriente lle poñemos basándonos no tipo de estímulo no tipo de resposta que teñen. Claro, porque hai algunha que é como un formigueo suave, e outras que son contráctiles, que é un tipo pulsátil, e a última que temos para ensinar son as dúas xuntas. Eso cada unha ten unha función, claro, entendo, non? Sí. Claro, por exemplo, temos TENS e NEMS, que TENS serían solo para aliviar dolor, tal, son como mellor toleradas. En canto as NEMS son para xente pois que tivo unha cirurxía, están encamadas ou algo, que son para a recuperación muscular. Moi ben. Sí. Bueno, e digo, bueno, espera, tiñades unha preguntinha máis, verdade? Sí. Como sabedes se os músculos están inflamados e como tratalos? Bueno, eso, como sempre, depende moito do paciente. Hai que facer unha valoración, se lle doe cando se move, cando está quedo, cando está sentado na cama. Pero, bueno, polo xeral, o que faríamos é preguntas xerais sobre pois, os seus hábitos, se tivo no pasado algún antecedente de algunha enfermedade, algunha irritación previa na mesma zona, con que relaciona ese dolor. E despois xa pasaríamos a facerlle, pois, ou podían ser tests pois físicos, non? Manuais, utilizando aparatos como temos aquí no posto, se sean de respiratorio, de electricidade ou mesmo forza de prensión como outros. Digo porque a nos, verdad, que nos impresiona que nos no cole temos que estudiar os músculos, como nos noso día, e vos tamén, evidente, pero vos todos. E claro, dicir, pero como se pode diferenciar de que se o deltoide, que se o trapecio, que se eso como cada músculo ten unha función, ¿no? Para eso foron evolucionando cos anos. Saber que función ten cada músculo, leválo ao seu extremo e ver se é o movimento o que compromete cada músculo. Cada músculo ten un test muscular no que englobamos un movimento concreto, estirámolo ou contraémolo para ver esa función. Eu descubrín, bueno, desde que teño fillos pequenos, que existía a fisioterapia pulmonar. Non tiña ni idea, tuven que levalos varias veces, unha cosa super desagradable de botar non todo ese moco fora. E é certo, é a fisioterapia máis antiga que hai? Ou a ver, co antigo que a historia nunca se sabe ao 100%, eu creo, pero bueno, a ver, sí que os problemas respiratorios sempre existiron, sí. Moi ben. Bueno, e vos tendes xa
claro por onde ides a derivar no futuro? Aínda estás, bueno, ti estás en primeiro, non? Sí. Ti ainda estades en fase de aprendizaxe de todo, non? De todo. Tiñamos algunha cousiña por aí? Sí, a ver, sabemos que a fisioterapia gustamos, pero está vos a gustar esta Culler Ciencia? Esta feira? Sí, está interesante, me está gustando. Sí, tendes experiencia en algunha feira máis? Postes a... É a primeira. A ver, como estamos todo o rato no posto, non podemos mirar moito por alrededor, pero bueno, ahora cando rematemos isto igual damos unha volta para ver Porque que hai. xa non sei se vos dará tempo a conseguir os premios que damos aí pasando polas cartas. Bueno, algunha preguntiña máis que tiñamos por aquí? Non tiñamos ninguna máis. Bueno, pues queremos dar vos as grazas por participar. Esperamos seguir contando con vos en futuras, se sois vos ou a vosa facultade, en futuras feiras e moitas grazas. Moi interesante o que nos comentastes. Moitas grazas. Gracias. Chao.